debate hoxe para min ten unha profunda carga emocional á marxe da carga política que poda ter cada un dos debates que temos en esta Cámara. Señora Pontón, vostede foi durante o incendio en 2 ocasións o Pindo. Eu teño que dicirlle que eu estuve en toda a semana que pasei 4 noites sin dormir. Vostede pasou por ali e viu casas que estuveron rodeadas polo lume. Eu teño que dicirlle que eu estaba dentro e arredor desas casas en toda a noite, todas as noites, na de miña nai, na de miña avoa, na de miña irmán e na que eu vivo mesmo. Entonces, por eso, me parece que o vivín bastante en primeira persona. Señora Vilán, vostede dixo que este ano o lume arrasou o Monte Pindo. Non só este ano, mire, eu teño 45 anos e recordo 5 incendios, no 75, no 89, no 2000, no 2005 e no 2013, no 2005, sí señora, e no 2013, todos iguales, todos cas mesmas consecuencias, todos. E ninguén, señoría, máis que esas mans podres que prenden os mistos teñen a culpa de tanta destrucción e de tanta dolor e de tanto caos como eu vivín en primeira persona nas 5 ocasións. Señor Presidente, dito isto, paso á parte política do debate e anuncio que o Grupo Parlamentario Popular vai a votar en contra desta proposición non de lei. Señorías, aquí todos temos pasado, e tanto o Bloque como o Partido Socialista tuveron a desgracia de ter que xestionar un incendio casi idéntico no ano 2005, que tamén foi intencionado e que tamén arrasou idéntico territorio. E a actuación política en ambos os dous casos foilles moi distinta como agora lle vou a decir. Señora Pontón, zona catastrófica. Miren, no anterior incendio o alcalde de Carnota era do Bloque Nacionalista Galego e teniente alcalde do Partido Socialista. O señor conselleiro era do Bloque Nacionalista Galego e o señor presidente da Xunta era do Partido Socialista. Gustaríanos saber no Partido Popular porque daquela ninguén, nin sequera os deputados, pensaron na oportunidade de solicitar a declaración de zona catastrófica. Señora Pontón, como terían que cantar aquela cantarea de nin eu llo pedín, nin ela mo deu. Non é o mismo predicar que dar trigo. En todo caso, señoría, debería saber que a tal efecto hai que dirixirse non á Xunta de Galicia, sino á Delegación do Goberno, conforme establecido no Real Decreto 477/2007. Son vostedes maestros en dar leccións cando non gobernan, lástima que despois as esquenzan e as olviden cando tocan poder. E comparativamente cos dous incendios teño que dicirles que non salen nada ben parados porque piden aquilo que vostedes non fixeron. Primeiro, o incendio do 2013 comenzou o 11 de setembro ás 10:30 da noite. O día seguinte xa había técnicos da Xunta actuando e evaluando o terreo e si os veciños os viron e si estuveron cos veciños e non mo pode negar porque vostede si que non estaba ali. En menos dunha semana estábase actuando coordinadamente entre diversos departamentos en labores de prevención derivados en labores de prevención de riscos que puderan vir derivados das chuvias que puderan chegar despois. A semana seguinte, mire, hemeroteca, 2 meses e medio despois do incendio do 2005, o 3 de noviembre, cando xa as riadas eran un feito, aí están os retratos que eu tamén o vin e o vivín en directo, resulta que o 3 de noviembre anunciaban brigadas para repoblar e fijar a vegetación e máis estaban estudiando a posible construción de pequenos diques de contención, bla, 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 bla. Algo que neste momento xa se está a traballar e a facer no Monte Pindo, señora Pontón. Pero tamén teño que dicirlle que 2 semanas despois se presentou o señor Suárez Canal, 2 semanas despois, e pediulle aos alcaldes unha valoración. Esa valoración a Xunta en esta ocasión leva facendo desde o día seguinte. E resulta que tamén lles aludiu á importancia de contar coa colaboración dos ayuntamentos nas tareas de extinción e prevención. E resulta, di o ilustre diputado Agustín Bahamonde, sempre que pasa igual sucede lo mismo, pero nesta ocasión non. Porque antes pedían a colaboración dos concellos e ora din que non é competencia dos mesmos. Enchen a boca a pedir responsabilidades e despois non exercen as súas. Pregúntenlle tamén ao señor alcalde de Carnota por que renunciou á cuadrilla de prevención e extinción de incendios que lle conveniaba á Xunta. Pregúntenlle por que renunciou a ela. Pregúntenlle por que botou á calle a 2 traballadores que levaban máis de 20 anos exercendo esas labores de prevención e extinción dentro do Concello e un mes antes, uns días antes do incendio, mandouos para a calle.
Aquí as responsabilidades tenas que asumir todo o mundo e cada un ten as súas. E ustedes son un pouco líderes en escaquearse das responsabilidades cando as teñen que exercer. Ten que rematar, señor deputada. Si, só unha referencia ao Parque Natural, señor presidente, se mo permite. Deixen de xogar coa conciencia medioambiental da xente, de utilizar o Monte Pindo, a súa conservación, o seu patrimonio para poñerse medallas. Pregúntenlle ás xentes do Pindo, a xente do Pindo. Evidentemente, o Monte Pindo non é patrimonio só da xente do Pindo, é patrimonio de todos os galegos e de toda a xente que queira conservalo e protexelo. Pero as consecuencias negativas do Parque Natural os únicos que a sufrirían serían os veciños do Pindo e dos seus arredores. E eu síntome autorizada hoxe aquí a falar no nome da práctica totalidade dos veciños do Monte Pindo, porque probablemente vostede, cando estivo ali, viu moita xente de fora, pero do Pindo habíalle 5. Pregunte onde estaba o resto da xente. Non necesitamos ninguén que nos veña a tutelar. Moitas gracias, os do Pindo non necesitan que os señora tutele Piñeiro. nin vostede, nin que os tutele eu. Son maiores de edad e saben moi ben cales son as consecuencias e o que queren para eles e para o seu territorio. Mais nada, moitas gracias, señor presidente. Gracias, señora Piñeiro. Peche do debate posicionamento sobre a emenda do Grupo Socialista que se ten presentado, señora Pontón. Moitas grazas, señor presidente. Eu dicirlle a señora Piñeiro que para estar moi doída